O concello con máis bandeiras azuis de España non é por casualidade. Sanxenxo volve a demostrar a súa aposta polo cuidado máximo das praias e este verán porá en marcha un sistema de vigilancia mediante drons. A tecnoloxía estará dispoñible nas praias de Silgar e Montalvo e permitirá chegar con maior rapidez a calquera situación de alarma. A misión máis importante do dron é levar un flotador a unha persona que está en peligro, en risco, pois levarlle en cuestión de segundos un flotador para que logo se acerquen os socorristas, que lle leva sempre un pouco máis de tempo a axudarlle a esa persona. Pero tamén pode acercar a calquer sitio da playa ou incluso a embarcación pode un desfibrilador, levar un desfibrilador. E este ano incorpora un altavoz donde podes, cando unha embarcación está facendo algo que non debe, pois pode chamarlle a atención ou incluso se perde un rapaz ou un anciano na playa, pois poder anuncialo e buscalo. Esta zona está prohibida, por favor aléjese. O novo sistema de vigilancia funcionará entre as 11 e as 19 horas. Serán 4 as persoas contratadas para manexar os drons. Dos 4 pilotos, 2 formáronse no Plan Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. O ente comarcal leva anos organizando cursos de vigilancia de drons e de novas tecnoloxías. Hace ya 2 años de enseñar y formar a la gente en las aplicaciones de los drones, que de aquella se tenía dudas de para qué se podía utilizar. Bueno, lees todos los días en el periódico, desde control de cultivos, de albariño, de todo. Y esa es una aplicación que ha puesto en marcha, y por eso acompaña Juan Deza, el Concello de Sanxenxo, con la empresa que dio los cursos. Y están empleados alumnos que asistieron a los cursos del plan de empleo. Es un sistema de vigilancia y de auxilio a la gente en zona de playa. O presidente en funcións da Mancomunidade asegura que están a traballar para que a comarca siga aumentando os seus coñecementos nas novas tecnoloxías. Tamén anunciou que teñen en marcha unha nova aplicación que presentarán nos próximos días.